porque ahora o que temos é unha vaga de calor en riba en nada, en horas, non? Sí, moita atención e moita precaución porque a calor vai seguir e as temperaturas van ir a máis. Vemos as máximas previstas para hoxe, que se alcanzarán pois a partir destas horas do mediodía. Son as 12:37 minutos. Falamos de 34 graus en Ourense, 32 en Lugo, os 30 chegarán en Santiago e, ollo, algo máis frescas, iso sí, na fachada atlántica, cos 25 graus de Pontevedra ou os 23 de Vigo ou a Coruña, 24 en Ferrol. Son valores similares os que teremos mañá, venres, pero de cara a fin de semana, a calor irá a máis. Estaremos moi pendentes da previsión, que mañá aínda é venres, non perdan o termómetro, pero apunta a que a partir do domingo poderíamos entrar na primeira vaga de calor do verán, estación a que lle damos a benvida esta fin de semana, con valores moi elevados de cara á celebración do San Xoán. Iremos afinando esa previsión, pero o certo é que os últimos coletazos da primavera deixan xa unha calor con cifras récord. Aínda non empezou o verán oficialmente e xa levamos varios episodios de temperaturas récord. E non o dicimos nós, dino os números. É que a mediados de xuño Galicia xa rexistrou temperaturas propias de agosto. De feito, fíxense neste dato. O pasado 13 de xuño, sobre a 1 da tarde, a cidade da Coruña rexistraba a temperatura máis alta de toda España, 35 graus. Sí, por enriba de puntos como Sevilla ou Tortosa en Tarragona. E ollo que isto só acaba de comezar. De feito, prevese que este mesmo domingo chegue á comunidade a primeira vaga de calor do ano e agárrense porque poderían rozarse os 40 graus en diversos puntos do interior galego. E hai quen leva esta calor... Mal. É unha calor sofocante. Mal, porque non estamos afeitos aquí en Galicia a tanto calor. Non lle falta razón, malia que en algúns puntos do interior xa están máis afeitos á calor, o certo é que en Galicia non hai demasiado costume de instalar aires acondicionados. Por iso, cada un sobrevive como pode. Que en pisos xa se empeza a facer falta ventiladores. Cerrar ben as ventanas, teño ali un aparato de aire, beber, non máis. Nin ventilador, nin aquí aire acondicionado, nin nada. Aguantar un pouco, abrir pola noite e cerrar as ventanas polo día e pouco máis. E tamén hai quen ten os seus propios trucos para non ter que mercar aparello ningún. Eu tomo gazpacho, e xo tomo de mañán. Entón, pois, me mantén fresca, me mantén hidratada. Pero, como a todo, o da calor é unha cuestión de gustos, e sempre hai quen vai a contracorrente. Pois eu firmaba por estar así todo o ano, soporto moito mellor o calor que o frío. Empezou a preocupar cando sube dos 42. Agardemos que non chegue a tanto a cousa, pero por se acaso, toca ir pensando en como prepararnos para o verán. Claro, porque incluso os que nos gusta o calor, claro, evidentemente sufrimos todos cando as temperaturas suben dos 40 grados. Por eso, agora mesmo, en moitas zonas de Galicia, xa ter aire acondicionado ou un ventilador na casa, Óscar, xa non é un luxo, algo accesorio, é unha necesidade. Nestes días voan dos establecementos, non? Os ventiladores xa son toda unha necesidade en Galicia, Rocío, parece mentira, pero é certo que cada verán temos temperaturas máis extremas e necesitamos loitar nas nosas casas contra o calor, refrescándonos, por exemplo, con todo este tipo de ventiladores que temos aquí, distintas opcións para distintos petos. E imos a arrancar, Óscar, cun pequerrechiño que temos aquí que é moi habitual de ver nas casas. Sí, porque é o máis práctico, podelo pôr en calquer lado, ten esa sensación de refresco directa e é moi económico, sobre 20-23 euros xa teis un. 20-23 euros e temos esa calor directa a nos, directa a persoa, e temos tamén un que é moi similar a este, pero que gaña un pouquiño de altura. Témolo por aquí. Este, que prestacións nos daría, Óscar? Ese está mellor para para unhas zonas un pouco máis amplias e para poder refrescarse non só o que a altura da persona, podes utilizalo para todo o salón, para toda a habitación, para toda a cociña. E tamén de prezo? Sobre 30 euros, máis ou menos xa teis. Sube moi pouquiño con respecto ao anterior, 30 euros. Pero agora, atentos porque temos aquí esta nova tecnoloxía nos ventiladores, que este sí que sube un pouquiño máis o prezo, pero tamén porque refresca toda a estancia, Óscar. Sí, ese ten unha forma de funcionamento 360. Añadir un pouco o ventilador que estaba antes,
a dirección superior e así xa non só refresca a parte da persona ou a altura da persona, sino o que é a estancia en general. Daquela, ti recomendarías este para unha estancia un pouquiño máis grande, o mellor o de 30 euros para unha estancia un pouquiño máis pequena. Correcto, aparte o outro, o non ser directo a persona, hai xente que lle afecta o aire directamente, ese refresca sin facer daño. E canto nos custaría un como este, un destes aí moi potentes? Ese ahora mismo está en 79 euros, pero normalmente andan sobre os 100, 120, máis ou menos. Sube un pouquiño máis o prezo, pero tamén é certo que temos maiores prestacións. Temos todo tipo de ventiladores para cada peto, compañeiros, porque é moi importante agora mesmo. Supoño que todo o mundo está vindo a comprar moitísimo, Óscar. Sí, a verdade que sí, notase o calor, notase que a xente ten necesidade de refrescarse, e cada un adáptase, tratamos de adaptarnos un poquinho a que a xente necesite. Pode ser ventilador normal, pode ser tipo torre, ou pode ser un pouco máis, claro. Amigos, xa sabedes, vinde sempre aquí a preguntar aos nosos expertos como a Óscar e temos un modelo para cada casa e para cada peto.